O valor das cousas non consiste únicamente en que nos dean cartos por elas. De feito, hai algunhas que non nos dan cartos, pero o que nos dan é belleza, e que resultan increíbles hasta por cousas tan simples como polo seu color. Así é no caso destas estrelas de mar que viñeron nas nosas redes, e que vos quixen enseñar porque é difícil que se podan ver nunha playa, porque viven en moita profundidade. En terra hai moitas plantas e árboles silvestres e insectos e criaturas que ao mellor pasan desapercibidas á nosa vista que son fundamentales porque visten a terra para que esta non estea desnuda e fan posible a vida de animales máis grandes e incluso das aves que surcan os cielos. Da mesma maneira, no fondo do mar hai cantidad de argasos e de criaturas que ao millor damos por sentadas e que en cambio son fundamentales para que os peixes e os crustáceos podan vivir e existan. Por iso cada vez hai máis xente preocupada de coidar non solamente das cousas que nos dan cartos de maneira directa ou beneficios porque os comemos e nos alimentamos deles, sino tamén aquelas outras cousas máis pequenas que fan posible a vida dos demais e que enchen o mundo e o planeta de color para que sea un lugar moito máis bonito no cal vivir. Porque ao final a felicidade tamén a dan esas pequenas cousas e non o consiguen dar os cartos por si solos. O atrasado e unha pérdida de tempo non é coidar das cousas que hai na terra e que hai no mar. O atrasado e a pérdida de tempo é arrasar e pisotear todo o noso paso. Quen destraja o que ten, queda sin nada.